non sería de todo sincera se non dixera que eu estou moi ilusionada de encabezar esta lista. Somos un equipo no que todos e cada un de nós sabemos que os lucenses esperan de nós mesmos, de esta candidatura, honestidade, moito traballo, manter o compromiso e a presentación dunha alternativa sólida e eficaz ante os experimentos dunha ristra de partidos que non teñen nin programa. Un equipo que, ademais de nós, está engrosado por alcaldes, por portavoces, afiliados, por todos os amigos e amigas do Partido Popular e por un sinfín de veciños e veciñas que, sin ser nin siquiera afiliados, son simpatizantes de este partido. E, ademais, estamos liderados a nivel provincial por un presidente, por unha directiva encabezada por José Manuel Barreiro, que sempre ganou as eleccións. Esta vez non vai a ser menos. Tamén vamos a ganar as eleccións en Lugo e desde aquí as vamos a ganar en Galicia.